Ola, son Breogán. Aquí estou na vosa biblioteca, lendo, claro. Non hai cousa que máis me guste que ler. E este é un lugar fantástico. Vaya sorte de biblioteca que tedes. Ah, aquí ven Mica Bigotes, a vosa querida gata bibliotecaria. Sabedes que é unha gata solidaria? A que lle gustan as festas, viaxar e visitar lugares novos, descubrir e comprender o mundo. Se ata percorreu o espazo. Sabe de libros máis que ninguén e ten moitos amigos e amigas. Vos sodes os principais, claro. Iso xa o sabíades, verdade? Mais ten outros moitos. E viñeron visitala e coñecer o noso concello. Menos mal que axudamos, senón non sei como podería facer la soa. Sabedes que desfrutaron moito de Fene, dos monumentos, dos lavadoiros, da súa xente, porque Fene é un concello ben interesante. Estiveron encantados no noso cole. Gustoulles todo, as aulas, o ximnasio, o patio. Pero o que máis lles gustou, o que máis lles gustou, sabedes que foi? O noso bosque. Pasaron moi bons ratos nel, cando non había clases, e non podíamos velos correteando por ali. Saben de sobra que as árbores son importantísimas para a vida. Dannos oxígeno, preservan o solo, propician as chuvias, dan froita e madeira, acubillan a moitas especies animais. Por iso, valoran moitísimo as árbores das súas terras. Algunhas delas maxestuosas, secoias xigantes, baobabs, bambús, dracos, jabuticabas, jacarandas, moringas, tuborachis. Agora queren coñecer as nosas. Ai, pobre Mica, que vai facer? Ela sabe moito de libros, pero das árbores non tanto. Queredes axudala? Descubramos o noso bosque.